Do asasinato dos tres porquiños. Nun bosque lonxe vivían unha avoa e tres porquiños. E un día a avoa dixo: hai que vivir sozinhos. Os tres irmáns reuniron xunto a un árbore do prado, mais ao non se por de acordo, cada un marcha ao seu lado. Unha casiña fixeron, o máis pequeno de palla, o mediano de madeira ben secada e cortada. O máis grande era o máis listo, fíxoa de pedra e tixolo, rematou en varios días porque ía con moito ollo. Un día apareceu no bosque un lobo feroz famento, buscando desesperado un animal como alimento. Ante todas as casiñas chamou para que lle abriran, os porcos non o fixeron e prometeu destruílas. Soprarei e soprarei, e a casa derrubarei. Ábreme a porta, porquiño, ou a casa destruirei. A de palla derrubou, a de madeira tamén, pero ao chegar á de pedra aquel lobo non foi quen. O non poder coa casiña,.